Boa tarde a todos e a todas de novo. Bueno, ahora que se ha pasado o tempo que tiña dedicado a aquelas aseveracións que me iban a levar á expulsión, podo pasar a explicar a nosa posición sobre este asunto. Mire, cando o Partido Popular fala de que é unha iniciativa que permite a competitividade, a eficiencia e a modernización das nosas frotas, é a primeira sinal de alarma. Sempre que o Partido Popular fala de competitividade e efectividade, o que está falando sempre é de atacar o máis débil, de acabar con un modelo que daba sustentabilidade e daba de comer a unha parte importante do noso país. O que non se dice nesta proposta é que esta proposta pode significar o fin da nosa pesca como a coñecemos actualmente. En realidad, o que estamos falando é dun modelo capitalista de compraventa de recursos pesqueiros. É dicir, se isto siga adiante, se a Unión Europea se sabe que a súa, poderá pescar aquel que teña cartos para comprar a súa cuota. E o que non teña cartos para comprar a súa cuota, non poderá pescar. Por lo tanto, estamos ante ese proceso de privatización dos recursos mariños que o PP persigue neste país dende fai moito tempo. O escudan e o agochan con palabras fermosas como eficiencia, modernización. Pero non hai nada disso. O que hai é acumulación capitalista de recursos pesqueiros, é dicir, pesca industrial frente ao noso modelo de pesca. É tanto así que eles coñecen ese risco, que incluso na exposición de motivos falan de que a pesca artesanal queda illada. E o fan porque saben que non é certo e se apoñen a fenda, digamos que a venda antes da ferida. Por qué? Porque o mar non se pode separar. E que, polo tanto, todo aquilo que a pesca industrial acapare deixa de poder pescarse pola pesca artesanal. E o que estamos a falar é de que o que a Constitución recoñece como algo público, como un dereito inalienable, como un recurso a defender como público, como son as nosas terras e os nosos mares, se privatizan. E que serán as multinacionais quenes teñan capacidade para mercar esas cantidades de pesca. E atoparemos situacións como a que xa se dá a día de hoxe en algunhas pesquerías do País Vasco, donde Mercadona compra o 100% da posibilidade de pesca para que non se vaya a pescar e que non compita co pescado asiático que traen a outro prezo. Esa é a realidade. Por lo tanto, os que apoyen estas iniciativas o que están dicindo é que hai que acabar con o noso mar. E que o noso mar deixará de ser o mar dos mariñeiros, dos que viven na costa, do que dá de vivir a moita xente para ser o mar das multinacionais. Ese é o que hai detrás das cuotas individuais transferibles. O que poida pagalo comprará peixe e o que non poida pagalo non sairá a pescar. Estaremos pola destrucción da nosa flota, pola destrucción das nosas comunidades mariñeiras, pola destrucción, en definitiva, de Galicia como país e como personalidade. Que sería Galicia sin a súa capacidade de pescar en mans de multinacionais que podan facelo porque teñen máis capacidade económica que nos. Por tanto, a iniciativa non pode ser apoiada polo noso grupo. Pero non só é que non pode ser apoiada polo noso grupo, é que, ademais, creo que un goberno responsable, con capacidade para defender os seus, tería que denunciar esa decisión da Unión Europea, que vai en contra do artículo 132 da Constitución. Esa Constitución coa que tanto se encha a boca o Partido Popular dice moi claramente que non se poden alienar os bens comunais como pode ser o mar. E aquí estamos falando de privatizar o mar. Vamos a ser tuscos. Queren privatizar o noso mar e os nosos recursos. Para que? Para que aquelas multinacionais, que despois son as que moitas veces financian as campañas do Partido Popular ou da dereita europea, poidan explotar o mar, que é un recurso público que hai que organizar e controlar para que dé cabida a moita xente, como un mero banco especulativo. E, polo tanto, a pesca será xa un novo elemento de especulación. E moi pronto veremos, como non se pesca para comer, se pescará para ter combustibles ou se pescará simplemente para ter comida para esas grandes instalacións que se pretenden instalar na costa galega para as nosas piscifactorías. Por lo tanto, este tipo de decisións non son nada superficial, son decisións que van
a columna vertebral da nosa pesca, que van ao noso modelo de vida e, por tanto, a nosa personalidade. Ague non vai a estar neste atraco, Ague non vai a estar detrás desta estafa, Ague non vai a permitir que unha vez máis as multinacionais se fagan coaquilo que de todos e todas. Mais nada, moitas gracias.